Bueno, parabéns por este fantástico concerto. Para nós é un honor estar hoxe aquí compartendo este año ca Coral de Ruada. No nome da dirección do Colexio Padre Feijó Ferreiro e de toda a comunidade educativa, damos as gracias unha vez máis. E gracias por sementar o amor pola música tradicional galega no corazón dos nosos nenos. Moitas gracias a nós.